terra xa somente sé, un pobo aquí, outro acolá, mil árbores, monte raso, un ceo chumbo e tráxico, no que andan as aves a voar. O resto é soedad. Comezarei por dicir que para min lembrar a Manuel María é evocar as festas de San Ramón. Aínda que máis tarde tiven a sorte de poder reunirme co poeta en diferentes lugares e ocasións, a súa figura quedoume unida aos nosos encontros nas festas de Vilalba ata hoxe. Teño que contextualizar que corría a década dos 70 cando o Concello de Vilalba creou o certame literario da Terra Chá. Con este motivo acudían á nosa vila ano tras ano novos poetas chaidegos como Margarita Ledo, Darío Xoán Cabana ou Xesús Raba de Paredes e algún non tan novo como Manuel María. Tamén teño que dicir que se tiven oportunidade de relacionarme con todos eles foi a través de meu tío Xosé Luis García Mato. Quero aproveitar a oportunidade que me ofrece o IESCHA para rememorar a figura humana de Manuel María, un home acolledor e afable que ali onde estivese convertíase no centro da reunión. Sempre tiña un feixe de historias que contar e sabía contalas moi ben. Eu teño na miña memoria como un grande narrador, un fabulador de lendas reais ou fantásticas que engaiolaba tanto pola súa voz potente como pola irrepetible maneira en que as contaba. Por iso, en Vilalba ou fora dela, aproveitei todas as oportunidades que tiven de escoitalo. Para rematar, afirmo que ninguén pode negar que Manuel María, entre outros moitos merecementos, é o cantor por antonomasia da Terra Chá. Tampouco ninguén pode negar a súa vinculación específica coa nosa vila e as súas xentes. Por iso, considero que a proposta do IESCHA é totalmente acertada e que a Casa da Cultura de Vilalba debe proclamar para sempre o seu nome.